Dende primeiras horas da mañá as instalacións da nova lonxa foron un ir e vir de xente, que respondía así á chamada realizada dende o Sergas para a realización dun cribado poboacional. A toma de mostra realizouse dun xeito ordenado e sin incidentes, xa que cada paciente acudía á proba despois de recibir unha cita SMS no seu teléfono móvil, coa hora fixada. Están chamadas unhas 5.600 persoas, na franxa de idade comprendida entre os 40 e os 50 anos. A razón fundamental de facelo así, o incremento de casos rexistrados na última semana neste grupo de idade e as dificultades de poder seguir o seu vínculo epidemiolóxico. O ser unha franxa de edad predominantemente activa que está relacionada con outras persoas nun mundo laboral, non? En determinadas empresas, en embarcados, que ademais suelen ter fillos en edad escolar ou en edad de instituto. Consideramos determinante conocer que está ocurrindo para poder establecer esa cadena epidemiolóxica e eses vínculos cos casos que non conocemos por ahora o vínculo epidemiolóxico, vale? Que son os casos orfos. O test realízase tomando mostras nasofarinxias, que serán analizadas a través da técnica do pooling. É unha toma de mostra dun exudado nasofarinxio que se toma por medio dun hisopo que se introduce a través da narina para chegar á nasofarinxe. A técnica de análisis destas PCRs faise por medio da técnica que se chama pooling, que é o que se fai é agrupar varias PCRs, varias mostras, quero dicir, de varios pacientes, se analizan en conxunto. E se o resultado é negativo dese conxunto de mostras, quer dicir que todas esas mostras introducidas son negativas, vale? E se hai algunha mostra positiva, o que se fai é tomar cada mostra individual e reprocesarse para identificar quen é o positivo. A maioría da xente que se achegou esta mañá a realizar a proba ve con bos ollos a súa realización, o entender que é a mellor fórmula para detectar os casos positivos e así frear os novos contaxios. Ben, parece moi ben, moi ben. Por mí, se por min dependera, tiñes que facer a todos. A todos. Empezar por a mellor sanitarios, profesores. É que hai moitos sectores de que necesita saber se están enfermos ou non. Todo que sea para a prevención parece ben. O que o tema de, pois hai que saúden todos, PCRs, que é a única maneira que temos ahora mismo de combatir isto. Me parece perfecto que se haga. Tendría que ser más veces en el tiempo, sobre todo, y en tiempos de pandemia. Ya tenía que haber sido antes, pero bueno. O cribado prolongarase ata o vindeiro domingo. A intención do Sergas é frear o número de contaxios no municipio, que a día de hoxe se achegan xa preto dos 50 casos activos.